Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nestes últimos días do ano 2025, hoxe luns día 29, imos a falarlles de temas de actualidade municipal, por exemplo, da programación que queda pendente aínda de Nadal, tamén da festa fin de ano que organiza a Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda, así como da carreira San Silvestre, e tamén de o que o Concello de Cerceda reforza o seu programa de envellecemento activo para as persoas maiores para este próximo ano que ven. Aí está Alumiños e tamén a Oficina de Rexistro Clave que hai no Concello de Cerceda, e tamén o Concello anuncia unha inversión de casi 2 millóns de euros en obras recentes e próximas que se van a facer. Lembramos a ITV de Turismos que se pode pasar xa no mes que ven aquí en Cerceda, e en canto o tempo para a xornada de mañá martes seguimos con tempo seco e anticiclónico. Como decíamos ao principio, nos últimos días deste ano 2025, hoxe luns día 29, queda agora para este xoves que ven, día 1 de xaneiro, pola mañán, de 9 da mañán a 2 da tarde, nos campos da feira de Cerceda e da Silva, un chocolate con churros gratuitos para todo. Eso será por parte do Concello de Cerceda para que veciños e veciñas teñan a posibilidade de recibir o ano xa o día seguinte pola mañán do mellor xeito posible, e como con un chocolate con churros nos campos da feira de Cerceda e da Silva durante toda a mañán, de 9 da mañán a 2 da tarde. E logo, por parte do Concello, queda tamén a cabalgata de Reis, que será o luns día 5 do vindeiro mes de xaneiro de 2026, que virá acompañada tamén de unha chocolatada. En canto a cabalgata en sí, si o tempo permite, comenzará ás 4 da tarde de diante do Concello para percorrer o Concello, insistimos, a través de vehículos, irán ao Parque Infantil da Lousa, estará no Xalo, no campo da festa de Meirama, nos campos de Alga, na Baixa, no campo da festa e Queixas, no cruce de Xesteda, no Adro de Rodís, en campo da feira da Silva, San Vicenzo, ou no campo da feira de Cerceda, para despois, en este caso, dirixirse ao Auditorio Municipal de Cerceda, donde ás 7:30, no auditorio, ás 7:30, serán recibidos e ali estarán ubicados cos seus paxes tamén e seus axudantes para recoller as cartas de última hora e tamén falar con nenos e nenas de Cerceda. Lembren que haberá tamén chocolate con churros para todos. Eso será organizado polo Concello e, pola súa parte, cambiando de tema ou cambiando de organizadores, a Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda organiza a súa festa fin de ano. A Comisión de Festa da Parroquia de Cerceda organiza unha festa fin de ano que será o vindeiro mércores día 31, é dicir, na madrugada do mércores para o xoves, fin de ano do 31 ou 1 do próximo ano, este mércores para xoves, organiza a 1:30 da madrugada a súa festa fin de ano organizado pola parroquia, pola Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda. Verá cotillón, fotocol, brindis, sorpresas e barra a cargo da Comisión de Festas. A música pona o DJ Javi Eiroa. Eso será na rúa Saúl Ordás, a que vai ao centro médico ao lado da farmacia. Aí vai a ser esta festa fin de ano da Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda. Na madrugada, lembren, de fin de ano, mércores 31, de mércores a xoves, nesa madrugada terá lugar esa festa. E tamén no Nadal, o Concello de Cerceda volve a organizar a Carreira San Silvestre. É a segunda edición da Carreira San Silvestre Concello de Cerceda, que será o domingo 4 de xaneiro, o primeiro domingo do ano, domingo 4 de xaneiro, a partir das 11:30 da mañán, todo elo no campo da feira de Cerceda. Ali comezarán as 3 probas nas que consiste, é dicir, as 3 distancias. Hai unha distancia para a categoría absoluta de 15 anos en adiante de 4,7 kilómetros,
Para anotarse, para inscribirse, o donativo é de 3 euros, pero o resto é totalmente gratuita. Hai unha proba para os máis pequeniños, silvestriños de 5 a 9 anos, correrán 100 metros, e a proba silvestrados de entre 10 e 14 anos correrán 800 metros. As inscripcións continúan abertas na páxina web ccnorte.com. Aí teñen que buscar a segunda carreira San Silvestre Concello de Cerceda. A día de hoxe son 350 xa os anotados, así que se prevé multitudinaria de novo esta carreira popular, a segunda carreira San Silvestre Concello de Cerceda, organizada polo Concello e colaboración da OCR, organizada tamén pola OCR, que dirixe Álvaro Sánchez, que tamén, lembren, organizan outra proba significativa do Concello como é a Poseidón Reis. Máis temas, falamos agora do programa de envellecemento activo, porque o Concello de Cerceda continúa co seu programa de envellecemento activo neste ano que ven, 2026, unha iniciativa que ten como objetivo mellorar a calidade das persoas a medida que envellecen. Para iso, desenvolverán actividades como talleres de memoria, ximnasia de mantemento, formación en novas tecnoloxías, obradoiros ou xa tradicionais sábados de baile, así como a celebración de datas especiais como Antroido, Nadal e diferentes excursións culturais. Xa se veñen facendo nos últimos anos e o Concello comprometese xa tamén para o ano 2026. A finalidade principal deste proxecto é promover a saúde física e emocional das persoas maiores, favorecendo a súa vida social e fortalecendo a súa autonomía. Apostan polo exercicio físico, a estrategia integral da promoción de hábito de vida saudables mentais e participación social. Eso será, lembren, ao longo de todo o ano, e este ano que ven volverá a realizarse a través do programa Alumiños, o programa Xanela Aberta a Familia e diferentes iniciativas máis, como é mellorar a saúde e o benestar, entre outras actividades que o Concello bota a andar. Unha delas é a actividade Alumiños. Insistimos dela porque se está realizando todos os mércores, se celebra Alumiños, un espacio participativo para disfrutar en comunidade. Dirixido a persoas que queiran coñecer xente nova, participar en actividades e manterse activa. Alumiños é unha actividade que ten interés e se realiza polas mañáns os mércores de 9 a 10:30 no edificio, no local social, no edificio do Museo Moucho, e tamén ese mismo día, os mércores de 11 a 12:30 no local social de Xesteda. Se queren inscribirse, é gratuito, poden facelo no teléfono 698 137 821. Recordamos tamén que o Concello de Cerceda dispón de unha oficina de rexistro clave que emite credenciais dixitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. A identificación clave, a obtención da identificación clave se realiza de xeito presencial nunha oficina do Concello, evitando así desplazamentos fora do mismo. Calquera persoa que así o desexe pode obter de xeito presencial esta identificación clave necesaria para acceder a servicios dixitais coas diferentes administracións. No Concello, un empregado público verificará a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil donde chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave, un sistema, insistimos, máis que necesario para relacionarse coas diferentes administracións e que poden acadalo no Concello de Cerceda. Máis temas, o Concello de Cerceda, rematando xa este ano, anuncia prácticamente 2 millóns de euros en obras que se están rematando e que van a comenzar. Chega casi a 2 millóns de euros o esforzo inversor. Por exemplo, repasamos as obras executadas e previstas, destacan entre elas o proxecto de accesos á Abeleira e Boedo, en Queixas, tamén a mellora dos pluviais no Brazal da Baixo, cun investimento global, estas dúas, de 127.000 euros. Nel realízanse labores de pavimentación, instalación dunha nova rede de abastecemento ou execución de un muro de contención. O Plan Camiña Rural permite tamén a mellora da pista do campo Xesteda ao cruce da Brea e outros camiños en Xesteda, cun investimento total de 82.000 euros. Tamén nesta mesma liña se traballa na ampliación e mellora dun importante acceso ao núcleo urbano de Cerceda, como é o caso de Sobredafonte, cun importe de 102.000 euros que incluye movementos de terra, melloras estruturais, novos sistemas de drenaxe e reposicións de
pavimento. O proxecto tamén incluye mellora de camiños en Encrobas, a pista de Piñeiro a Sandián en Rodís ou o muro de Picardel en Meirama. Xa está contratado e supón un investimento conxunto de 38.000 euros. Tamén se incluye o proxecto de abastecemento en Vilamarta, en Rodís, cun investimento de 35.000 euros, e tamén se incluye a ampliación da Escola Infantil Municipal, que supón outro dos proxectos destacados, con un investimento de 183.000 euros e prácticamente xa está rematada. En canto a instalacións deportivas, no campo de fútbol do Outeiro, xa se está instalando unha nova grada, cubertas con vestuarios, almacén, cantina e aseos. Aquí un investimento importante de casi 500.000 euros, modernizando esta instalación deportiva. Tamén se executa e se amplía o campo de fútbol do Rodís, con unha mellora integral do terreo de xogo con un importe de 184.000 euros, mentras que no complexo deportivo do Roxo vais a cometer a sustitución total do céspede artificial, con un investimento de 312.000 euros. No conxunto do término municipal tamén se están executando outras melloras viarias, como actuacións na pista da Capela, na Parada, o acceso a Coence, o camiño a Lavandeiras ou o ramal da Avenida da Coruña, que supón un investimento de 46.000 euros centrado no reforzo da capa de rodaxe, entre outras. Tamén nestas intervencións se suman as obras de pluviais en Sandián, en Rodís, as melloras en Cova das Andes e tamén en Vilarbello e na Rúa da Gardería de Cerceda cun investimento de 73.000 euros. Tamén falamos da nova depuradora de Meirama e o saneamento en Ribasoutas, que están en execución e contan cun investimento conxunto de 201.000 euros. Pois despois destas obras falamos da ITV de Turismos, porque o Concello de Cerceda recibe de novo a unidade móvil da empresa Supervisión e Control, que se encarga da ITV dos turismos. En este caso van a estar os días luns 19, martes 20 e mércores 21 do vindeiro mes de xaneiro, e poden, se queren xa pedir cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.citv.com. Como hai parón deportivo, falámoslle só do tempo que resta para a xornada de mañán en canto a predicción meteorolóxica e de que continuaremos con altas presións. É dicir, o que fará é que teñamos ceus mañán que presentarán intervalos de nubes tipo medio baixo, pero principalmente o sol será protagonista. Pode haber néboas que serán bastante xeralizadas e poden ser localmente persistentes en zonas do interior. As temperaturas non experimentarán cambios, serán frescas, mínimas baixas e as máximas serán suaves. Pode haber xiadas no interior e os ventos sopran frouxos de dirección variable. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis. Mañán voltamos, saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez, na televisión Manuel Eirís, en a redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.